Vila Xoán Canta comeza a prepararse para retomar a súa actuación nas festas do Carme da Vila. O parón obrigado pola pandemia deuse nun momento no que a agrupación se atopaba en transición, xa que Salvador Coreso Manso cedeu a dirección ao seu compañeiro Álvaro Cardalda. O vilaxonés estrearase aos mandos de Vila Xoán Canta con moita ilusión. Pois a verdade é que moi ben, a acollida foi moi boa, a xente aceptame ben, o Manso, que foi o que dirixía o Vila Xoán Canta desde 1980, dixo que era o momento de ceder o seu legado e deixoume a min de forma natural un pouquiño porque foi o momento. Eu estaba ensaiando con el xa 3 anos nas edicións anteriores e agora digamos que é o momento de coller a batuta. Álvaro asume o mandato de Vila Xoán Canta continuando coa liña de música tradicional e mariñeira da agrupación, pero aportando novidades para atraer a veciñanza. Pois a novidade principal é que os nenos van a cantar connosco e van a participar dentro do Vila Xoán Canta, pero hai algunha novidade máis. Vai haber invitados sorpresas, pois xente importante relacionada ca música, vai haber pois unha chega máis ao público, un poquinho máis cercana, bueno, cousiñas que van a facer, creo, que o Vila Xoán Canta sexa algo máis dinámico e máis atractivo. Vila Xoán Canta xa comezou os ensaios con ampla participación. Pois a verdade é que está tendo bastante acollida. O primeiro ensaio hubo máis de 40 persoas e a verdade que está a xente moi ilusionada porque ten gañas de cantar e ademais a xente está participando activamente, pois está axudándome a min a organizalo, entonces hai gañas de facelo. A función terá lugar o luns 18 de xuño ao redor das 20:30 na Praza Rafael Pazos de Vila Xoán. O seu regreso agárdase con moitas ganas na vila. É que o Vila Xoán Canta para Vila Xoán é un acto, un momento único. Creo que para Vila Xoán e para moitos lugares do redor, creo que é algo importante e que necesita ter unha proxección e ademais a xente de Vila Xoán o sinte como algo seu e algo que non pode faltar no Día do Carmen. A agrupación continuará cos ensaios nas vindeiras datas invitando a todo aquel que queira participar a unirse. No caso dos nenos, a preparación comezará o 5 de xullo e tamén estará aberta para que todos os nenos e nenas de Vila Xoán e da comarca coñezan as tradicionais cancións da vila.